no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, que tal? Damoslle a benvida unha semana máis ao noso Informar. Dada a festividade do San Antonio en Portugal e a proximidade do San Xoán aquí en Galicia, achegarémonos ata as prazas para coñecer o estado da Sardiña e falaremos tamén da polémica xurdida en torno á celebración da Festa da Meixa en Carril. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Abundancia de sardiña nas prazas galegas. Non se deixou notar apenas a festividade do San Antonio en Portugal, no que tamén se consume este peixe como tradición. A agrupación de parquistas de Carril mantén a súa postura de celebrar a Festa da Meixa os días 19 e 20 de agosto. O Concello solicitará o cambio de datas para non coincidir co combate naval, as carrozas e o Festival Revenidas. Converter a actividade marisqueira nun atractivo turístico máis. Esta é a intención do Concello de Noia, que recompila información para solicitar a súa declaración como Patrimonio da Humanidade. Sardiña abundante e a prezos asequibles. Este é o panorama que nos atopamos nas prazas galegas na semana en que se celebra a Festa do San Antonio en Portugal. A celebración do San Antonio portugués serve como termómetro para medir a situación da sardiña de cara ao noso San Xoán, situación que ata o momento se presenta boa. Bueno, de momento vai habendo, non como outros anos, estes anos pasados había menos. Agora vai habendo de momento, pero isto xa non se sabe, porque estes anos pasados había moi pouquiña, entón xa contábamos que era carísima. Este ano parece que hai un pouco máis. Espero que para ese día va con normalidade. Por ahora aún está a 4 euros e, bueno, el subidón lo tendrá para a semana. Mentres que en anos anteriores por estas datas se notaba unha forte suba na demanda, nesta ocasión as vendas continúan dentro da normalidade. Este ano non afectou porque houve pola mañán, pola tarde e non afectou nada. De momento está todo moi normaliño, está ben. El año pasado sí que influyó, pero este año veo que no. Que ya no la hubo anterior e la que hubo, la poca que hubo la fueron llevando, claro. Eu penso que non, eu penso que outros anos sí, pero este ano eu penso que está un precio máis asequible. Aínda que nunca se sabe, os praceiros cren que os prezos non experimentarán subas bruscas como en pasados anos, nos que a escaseza de sardiña fixo que o kilo chegara ata os 15 euros na véspera de San Xoán. Ahora a San Juan non se sei, non se sabe nada. A ver se hai aínda. Eu creo que non vai ir moi caro, eu creo que máis de 6 euros ou 7 non creo que vaya máis caro, se é que hai como hasta ahora. O Concello da Pobra cometerá unha serie de melloras na depuradora para evitar o vertido de augas de escasa calidade. Xa o pasado ano, ante as queixas da empresa concesionaria dos servizos, se acometeran melloras en varios puntos da rede de saneamento. As realizadas na contorna do Peirao Vello funcionaron e se reduciu notablemente a condutividade da auga salgada, non así na zona das Xunqueiras. Fixéramos o ano pasado a instalación de dúas clapetas, que son dúas válvulas, xa temos falado desto, unha nas inmediacións do Peirao Vello e outro nas Xunqueiras, na contorna das Xunqueiras, detrás das famosas naves dos areos. E, bueno, ao principio nos informaran de que a das Xunqueiras sí era resultado e a do Peirao Vello que non funcionaba tan ben, pero os resultados din o contrario. A inspección visual non coincide cos análisis e, efectivamente, sí funcionou a clapeta que se puxo no Muelle Vello, a condutividade queda bastante baixa, moi aceptable, digamos, e, sin embargo, en outros puntos onde se realizou o control
máis hacia a depuradora, é dicir, este punto está no xardín, no cruce dos semáforos, pois desde ali hacia a depuradora se analizaron 10 puntos en total, é dicir, 9 máis a partir dese, e en varios sí que se detectou unha conductividade moi alta. Tras a realización das análises, os técnicos detectaron os maiores problemas na arqueta situada nos Xardíns Valle Inclán, onde se instalarán unhas válvulas para impedir a entrada de auga do mar coa suba da marea. A comprobación in situ e a sospeita é que a arqueta que dá problemas está xusto pois ao lado da parada de taxis, no xardín, no outro lado do xardín. A primeira está no semáforo e outra está ali. Ten un aliviadero que conecta directamente co mar e por aí está entrando agua salgada. Van a actuar nesa propia arqueta e esperamos solucionar de unha maneira importante este problema que é grave para o Concello porque cando entra agua salgada na depuradora rompe co sistema biolóxico de depuración e as aguas salen cunha calidad inferior á ría. Polémica en torno á celebración da Festa da Ameixa en Carril. O presidente da agrupación de parquistas insiste en que se celebrará o 19 e o 20 de agosto, a pesar da negativa do Concello. Polos compromisos xa pechados desde xaneiro porque non consentirá que Carril sexa discriminado e porque é posible facelo de xeito seguro. Son os motivos polos que o presidente da agrupación de parquistas, Xosé Luis Villanueva, que ven de ser elexido patrón maior de Carril, asegura que a festa da Ameixa se celebrará os días 19 e 20 de agosto como se ven facendo habitualmente e que xa en xaneiro informou o alcalde das datas polo que é un erro do Concello o feito de que coincida co combate naval, o desfile de carrozas e o Festival das Revenidas. Sempre coincideu co San Roque e co combate, a festa de Carril. O ano pasado pois a movemos para que non coincidira, para que non houbera pois tanto traballo e estas cousas e para facilitar as cousas, pero que o ano pasado creou un conflicto en Carril e a xente pois hubo un problema social e non estaba no noso ánimo provocar aquela situación, ni moito menos, e conviñemos tanto o alcalde como eu, unha reunión que mantuvemos no propio Concello o ano pasado, que non volverá a suceder isto. Villanueva asegura sentir que o Concello discrimina Carril ao dar prioridade a outros eventos antes que a esta cita gastronómica que este ano cumpre 25 anos e está considerada festa de interese turístico galego. Ven costando nos últimos anos por encima dos 80.000 euros, as contas están clarísimas, está enmarcada dentro das festas de Vilagarcía e o que non pode ser é que agora pois, o alcalde nos arrincone así, nos ningune desta maneira. Non creo que estea na súa intención ningunearnos, pero tampouco non creo que estea dando pois, a talla apartándonos e facéndonos apandar cos errores do propio Concello. O ano pasado, e volvo a recalcar, non teño nada contra as revenidas, o Concello lle dou 17.000 euros ás revenidas a unha organización privada e a Carril lle dou 3.500. Sobre os motivos que alega o Concello para exixir o cambio de data aos parquistas, a imposibilidade de garantir a seguridade en todos os eventos desa fin de semana, Villanueva considera que é unha excusa. Eu sei que a policía de Villagarcía ten capacidade e se non a ten, pois se pode buscar medios para apoiala e facer os 3 eventos. Non se quere facer. Se quere arrinconar a festa de Carril e se quere arrinconar a Carril e non o vou a permitir eu desde o posto que me corresponde, desde os postos que me corresponden, o vou a defender, eso está claro. Pola súa banda, o Concello de Vilagarcía emitiu hoxe un comunicado no que afirma que hai unha semana o patrón parecían non importarlle os contratos que xa tiña asinados, que Carril merece unha fin de semana de festa en exclusividade e respecto dos efectivos de seguridade que non todo se resolve con horas extra, posto que os traballadores municipais tamén teñen dereito ao seu descanso. Na rúa parece haber unanimidade ante o feito de que non é positiva a coincidencia de tantas festas en Vilagarcía, aínda que tamén se cree que a Ameixa debería ser unha prioridade. Porque se vas a un sitio non podes ir a outro. É mellor que sea outro día, non? Téñense que poñer de acordo. Algún ten que ceder, quen deles non sei. Pero bueno, é unha festa típica xa de fai moitos anos aquí e deberían de chegar a un consenso. Porque coincide todo no mesmo día, pois hai que dice a policía que hai que estar aquí, todo lá, e así a cousa máis repartida, mellor, non?
Porque a xente, pois ten a xente que ven de fora, pois un día vai á Ameixa, outro día vai ao combate naval, outro día vai ás Revenidas, e eso, se coincide no mesmo día, pois non hai xente para todo. É o que é aquí, que cambien o outro. Dixo que a de Carril sempre foi na mesma fecha, que cambien o resto que teñen. Como o que come todo nun día e despois semana de nada. E xe repartido, bueno. Así as cousas, o patrón electo asegura que nin el, nin a xunta directiva da agrupación, nin a confraría, nin os propios carrilexos consideran a idea de cambiar de data a festa. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. A ría de Noia e a súa actividade marisqueira ben merecen ser declaradas Patrimonio da Humanidade. Así entende o Concello, que está a recompilar documentación para conseguir este recoñecemento. A singularidade da actividade marisqueira na ría de Muros, Noia, ben merece ser recoñecida. Daí que o Concello estea a recompilar documentación para solicitar a súa declaración como Patrimonio da Humanidade en cumprimento dun acordo plenario. Someteuse a consideración do Pleno un acordo para a declaración de Patrimonio da Humanidade do que é a ría de Muros, Noia, e da actividade marisqueira e da singularidade desas actividades que se desenvolven na nosa ría, porque para que poda presentarse unha candidatura con opcións serias é necesario aportar unha xustificación. Hai que ter en conta que aí compiten proxectos con interese acreditado. Entón, o que se mantiveron foron algunhas reunións para ver de que documentación poderíamos dispoñer, que arquivos gráficos podemos utilizar para o mesmo, que documentación histórica tamén, e vanse ir dando pasos para presentar un análise, unha proposta que será tamén sometida no seu momento. É un traballo que require o seu tempo. Varelo mantivose xa algunha conversa ca propia Consellería do Mar. Ademais do apoio da Administración Autonómica neste longo camiño, Noia tentará implicar os outros 4 concellos da ría, que se poderían beneficiar tamén desta declaración, especialmente no eido turístico. Posiblemente sexa necesaria tamén a aportación de outros concellos, porque se plantexan non como un proxecto exclusivo do Concello de Noia, sino de todos os que integran a ría de Muros, Noia, e tendo en conta que temos elementos comuns, como pode ser a propia rede ría de Muros, Noia, e o propio seu destino, que está levando a cabo determinadas iniciativas de forma conxunta neses 5 concellos. Neste proxecto enmarcase a recuperación do edificio do casino para convertelo en punto de recepción de visitantes dos 5 concellos da ría. Tendo en conta que neste momento está aprobado un proxecto que ten garantida unha financiación para recuperar o edificio do casino con preto de 812.000 euros aproximadamente, para convertir ese edificio en un centro de referencia do seu destino e punto de recepción de visitantes para aqueles turistas que vayan a visitar os 5 concellos da ría de Muros, Noia, e facer esa labor de promoción. Entón, encardinando todas esas actuacións, pois pretendemos presentar unha proposta seria a esa declaración de Patrimonio da Humanidade. Inmellorable a volta o traballo dos mariscadores de Muros, a abundancia do berberecho nas súas concesións, fronte á escaseza en Arousa, fixo que o bivalvo cotizara alza cun prezo entre 9 e 11 euros. En total, os mariscadores descargaron ao redor de 600 kilos na primeira xornada, con facilidade para acadar os topes fixados en 5 kilos. Tamén abundou a ameixa xapónica, da que se extraeron 400 kilos a un prezo medio de 7 euros, e destacou a presenza de ameixón, cunha moi boa cotización para esta especie, que roldou os 3,5 euros. Os profesionais das confrarías de Noia e Muros agardan manter esta boa racha ao longo de toda a campaña, que se prolongará ata setembro, nos areais de Anido e Abelleira. Chegamos así ao remate do noso programa desta semana. Xa saben que poden volver a velo a través da nosa páxina web canalriasbaixas.com. Nos estaremos de volta o próximo xoves á mesma hora. Ata entón.
no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.